Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes, señoras e señores. Imos coa información nesta xornada de luns día 30 do mes de xuño, último día de mes, no que lles imos a falar na radio e na televisión municipal de Cerceda, por exemplo, de accidentes que houve esta fin de semana, incluso hoxe pola mañán no noso concello. Pero tamén falaremos no día de hoxe, imos a falarlles pois das axudas á escolarización, porque o último día para poder anotarse será mañán, para poder solicitar esta axuda de escolarización, e tamén a listaxe definitiva da guardería, en este caso formalización da matrícula, hoxe é o último día para poder facelo. Falaremos da piscina da Silva, que xa está funcionando dende a semana pasada, do programa Vos Días Cole, que están a tempo agora, si queren, de inscribirse de cara ao próximo curso, así como a partir de mañán, durante todo o mes de xullo, se poden anotar as actividades culturais e deportivas e tamén de informática que organiza o Concello de Cerceda. Falaremos de festas que quedan aínda pendentes para os próximos días, da recollida de plástico agrícola que será o próximo día 14, e tamén imos a recordar o acontecido o pasado venres ca homenaxe o Queixas, o equipo de fútbol que fixo o Concello de Cerceda. Falaremos unha exposición que se pode ver no Viveiro de Empresas de Cerceda, do programa Benestar en Balnearios, que tamén xa abriu, da ITV de Maquinaria Agrícola, que se pode pasar xa a finais do mes que ven aquí en Cerceda, en concreto na Silva, e tamén se pon en marcha unha escola de balonmán na Silva ao longo do verán, e o fin de semana que ven se celebra o 9º torneo de xadrez Concello de Cerceda. En canto tempo, para mañán seguiremos con temperaturas altas e tempo anticiclónico. Como decíamos ao principio, esta fin de semana foi, por desgracia, prolífera en accidentes. O máis destacados foi, por exemplo, esta mesma mañán, 3 persoas, un home e 2 mulleres, resultaron feridas como consecuencia de un accidente de tráfico ocurrido hoxe luns en Cerceda, sobre as 9 da mañán, como decíamos, na saída do casco urbán de Cerceda, un percance no que se viron implicados 2 vehículos, un deles que se dirixía en dirección a Coruña e outro turismo que circulaba en dirección a Cerceda. Todo apunta que o condutor dun dos coches sufriu un mareo e perdeu o control, invadindo o carril contrario, impactando directamente contra o coche que circulaba evidentemente en sentido contrario. Pero tamén, o pasado venres, 5 mulleres resultaron feridas, unha delas de pronóstico grave, como consecuencia dun accidente de tráfico que ocurriu na Silva, no cruce da Silva. Un sinistro no que se viron implicados 2 vehículos, un turismo no que viaxaban as 5 mulleres que viñan de Cerceda e iban hacia Santa Comba, e un camión que viña procedente de Ordes dirección Carballo. Pois xa saben, se producen accidentes, hai máis circulación do habitual, pero tamén hai despistes, así que teñan precaución. Seguimos a falarlles de máis temas agora das axudas á escolarización, porque estamos nos últimos días, en concreto, mañán é o último día para solicitar a subvención que o Concello de Cerceda dá para libros de texto e vestuario básico. Como decimos, o último día para solicitalo é mañán. Poden solicitalo presencialmente na planta baixa do Concello no rexistro. Se subvencionan gastos derivados dos libros de texto, material escolar e vestuario básico. As bases están publicadas na página web do Concello, www.cerceda.org, e o resto, pois, teñen que solicitala no Departamento de Servicios Sociais. Poden obter máis información chamando ao teléfono 981 68 60 68. E tamén todos aqueles que estén pendentes de facer a matrícula da escola infantil, da guardería, todos os que teñan plaza, que sepan que hoxe é o último día, así que deben darse presa. Hoxe, último día para formalizar a matrícula da escola infantil Os Pillavans de Cerceda. Se non o fan no día de hoxe e teñen concedida unha praza, pois perderían esa condición, perderían a matrícula. Cambiamos de tema, agora falamosles da piscina da Silva, porque dende xa fai unha semana está funcionando a piscina descuberta municipal da Silva, que abría as súas portas o luns 23 deste mes. Vai estar aberta ata o 7 de setembro, e o horario de apertura é dende as 2:30 da tarde ata as 8:30
9:30, horario no que se dispón de socorrista. Entrada gratuita, poden utilizar a esta instalación para refrescarse a piscina municipal da Silva. Por outra parte, tamén poden inscribirse no programa de conciliación da vida familiar e laboral chamado Bos Días Cole, que este curso que ven, 2025-2026, se vai a levar a cabo no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva e no Colexio de Cerceda. No Colexio de Cerceda é de 7:30 da mañán ata o comenzo das clases, ás 9:30, e na Silva de 7:30 ata as 8:45. Hai servicio de monitores e de almorzo. O prazo para anotarse no programa Bos Días Cole remata o próximo día 11 do vindeiro mes de xullo. Poden facer a reserva a través da sede electrónica na web municipal ou no rexistro na planta baixa do Concello, e se teñen algunha dúbida poden chamar ao 981 68 60 68. Dende mañán xa se poden anotar as actividades culturais e deportivas e tamén de informática. Ao longo de todo o mes de xullo está aberto o plazo para anotarse as actividades de culturais, deportivas e de informática. As actividades que se ofertan son baloncesto no pabellón municipal de Cerceda, judo no edificio do Centro Social do Moucho, ximnasia rítmica no pabellón de Cerceda e patinaxe artística no pabellón de Cerceda e tamén na Silva, peque baile en Cerceda, tamén se oferta, manualidades no edificio do Centro Cívico en Cerceda, pero tamén hai manualidades na Silva, hai inglés no Centro Cívico e cociña infantil tamén no Centro Cívico. Tamén se oferta as actividades de pádel infantil, escola de fútbol en todas as categorías, para adultos, pilates no edificio do Museo do Moucho, tamén pilates na Escola Unitaria da Silva, hai yoga no Moucho e costura na Escola Unitaria da Silva. Tamén hai zumba no pabellón municipal de Cerceda e, en este caso, teñen o prazo, abre mañán durante todo o mes para inscribirse. Poden facelo de xeito presencial no rexistro do Concello polas mañáns de 9 a 2 ou na sede electrónica www.cerceda.org. Tamén se ofertan actividades de informática para adultos e para nenos que en este caso xa serían gratuitas e tamén durante todo este mes se poden anotar. De eso seguiremos falando, pero tamén falamos agora, cambiando de tema, de festas, porque aínda continúan habendo ao longo de todos estes próximos meses festas no noso Concello, algunhas patronais, outras gastronómicas. Por exemplo, a máis inmediata, esta fin de semana, por exemplo, tivo lugar a festa en Xesteda do San Pedro, e agora falamos das festas da tortilla en Meirama, a festa gastronómica da tortilla en Meirama, que será este próximo sábado 5 de xullo. É a segunda edición organizada pola Comisión de Festas de Meirama. Será este sábado 5 de xullo pola tarde, ás 2 da tarde hai sesión vermú co dúo Ciclón, e a partir das 5 xogos infantís, populares, hinchables de agua e espuma, e a partir das 8 terá lugar o concurso de degustación da tortilla con premios ás 3 mellores tortillas, e logo a partir das 10 hai verbena co dúo Ciclón. Eso será xa esta fin de semana. Mais adiante é o San Cristovo na Silva, que será o 13 de xullo, San Cristovo na Silva o 13 de xullo, no que xa seguiremos falando do cartel, e máis adiante tamén, lembren, están as festas de Cerceda, as festas do Carmen en Cerceda, que serán o 18, 19 e 20 de xullo. Esos son os días tamén das festas de Cerceda, son as máis inmediatas, as que seguiremos falando nos próximos días. E recordamos a recollida de plástico agrícola, porque o próximo 14 do vindeiro mes se fará unha nova recollida de plástico agrícola nas diferentes explotacións agrícolas e gandeiras do Concello de Cerceda. O procedemento para solicitar a recollida é a de chamar o teléfono de Medio Ambiente do Concello, que é 881 04 67 76, ali deben de solicitar o servicio, a cantidade que van a recoller e os datos do punto de recollida. Tamén poden achegarse presencialmente á terceira planta do Concello. O plástico debe estar en lugar que sexa accesible para o camión, debe estar atado en fardos e limpo.
Agora imos a recordar esa homenaxe que o pasado venres tivo lugar no Auditorio Municipal de Cerceda o equipo de fútbol do Queixas, que xa non é a primeira vez o que o Concello ten que facer a homenaxe, porque volveu a facelo de novo, a ascender a primeira categoría en Galicia, 2 ascensos consecutivos. Xa o ano pasado tivo unha homenaxe polo ascenso a segunda e agora este ano outra homenaxe polo ascenso a primeira en Galicia, e ademais campeón de Liga, un título que é máis para as súas vitrinas de un Queixas que o ano que ven xa militará na primeira Galicia, unha categoría que retoma de novo. O equipo que preside Manolo Pereiro e que adestra Pablo Fernández, pois conseguiu este logro. Imos a recordar agora un extracto do que foi esa homenaxe o pasado venres. Gustaríame comenzar con unha frase que vin no grupo de socios alá polo mes de xaneiro, despois de ganar en Ordes. Ninguén é máis que todos xuntos. Non? Recordo que lle comentei eses días a Manolo que bonitas e importantes son esas palabras, e sobre todo nos momentos de dificultad. Non? E ao final o tempo, o que está claro é que vos dou a razón. Todos sabemos que unha tempada é longa, con momentos altos e baixos, pero con esa unión, compañerismo, amizade e ilusión, todo é posible. Non? Ao final, cando se logra o objetivo, hai unha satisfacción e unha alegría, creo que bastante grande e especial. Non? Por iso, dentro do Concello de Cerceda, queremos rendervos esta homenaxe, hoxe, por este logro. Recordamos tamén que xa ascendestes a temporada pasada, cousa que non é nada doada conseguir 2 ascensos consecutivos. Darvos as gracias por levar o nome do clube e do Concello, non? Por todos os sitios onde ides, onde xogades. Sodes un exemplo para os cativos e cativas. Eu, cando vou ver algún partido vos, sempre vexo aí os nenos e nenas por ali, e sodes un exemplo para eles, xa que demostrando que con esforzo e ganas son as chaves para acadar o que se propoñan. Non? Queremos destacar tamén a fortaleza como grupo, vale, como club, e como se dixen antes, conseguir un ascenso moi complexo, pero que lograste esta tempada, a verdade é que é impresionante. Sobrepuxéstevos a todo. Tuvestes un comezo de liga irregular, moitas lesións, momentos complicados, pero xuntos, e co traballo en equipo, demostrastes que a unión é máis forte que calquera obstáculo. E así foi, non? Acórdome nese partido ali en Teixeiro, lograstes ali o ascenso, e ainda quedaban 2 xornadas máis a partir de aí. O sea, que o lograstes, creo que non te penúltimo partido o ascenso, non? E despois, ainda non contentos con eso, demostrando ainda ganas de máis, dixestes, pois ora hai que ir a polo título. Hai que ser campeóns, e conseguístelo ben, con 4 puntos máis, ganando Ordenes en Queixas, e tamén despois empatando un Mera co Dorneda. Non? Por iso queremos resaltar a importancia deste reconocemento, e sobre todo as partes todas dun club, que son moitas, e todas contribuídas ao éxito. Por iso vos quero dar as gracias a todos por separado. Aos xogadores, polo vosso compromiso de unión. Seguro que hai días de entreno que non vos apetece ir, chova ou quente o sol, non? Por esa loita domingo tras domingo para lograr o sempre bonito ascenso de categoría, non? Segundo, sempre o recordo tamén o adestrador, delegado, corpo técnico. Sodes que nunca poden faltar ningún día. Os que se rompen a cabeza para que todo se manteña unido, para ver que alineación fago, que cambios, tal. E sempre me gusta decir, creo que xa dixo o ano pasado, porque era unha frase que me quedei con ela, que é a soedade do adestrador, non? Que a verdade é que moitas veces teñen que pensar as cousas solos, con as críticas polo lado, polos outros, pero bueno, todos sabemos como é o mundo do fútbol. Pero o vosso traballo sempre é vital, a verdade, para conseguir os obxectivos, non? Terceiro, os directivos, os que nunca se ven, pero están aí todos os días. O traballo pouco agradecido. Os que sin tempo a descansar xa están pensando en onde teñen balóns para que empecedes a entrenar en xuxo. Os que teñen que buscar recursos debaixo das pedras, e os que teñen que ter todo preparado para que o equipo nunca pare o seu día a día. Non? Por iso o noso agradecemento sempre pola súa dedicación ao clube, fundamental para que todo saia ben. E para terminar, a afición, os socios, socias, as familias que están aí todos os domingos para animarvos. E tamén para sufrir cando non veñen ben dadas, pero tamén, agora con esta alegría que idestes, tamén para celebralo, non? Esa
sen máis, e despois imos seguir ca segunda parte deste acto, tedes o noso apoio para que humildemente poidamos axudarvos. Desexarvos o mellor e disfrutar da hora deste descanso para vir cas pilas cargadas na pretempada. Vai ser unha liga moi bonita, con equipos novos que veñan a queixas, desprazamentos que valen a pena, e para ano que ven, e por terceiro consecutivo, queremos volvervos aquí. Dixo o vosso prese recentemente, a pola preferente. Así que, a ver se se logra. Pouco máis queda por engadir. Fíxome gracia o término da soledade do entrenador, porque moitas veces en política tamén se fala da soledade do alcalde. E ao mellor non son puestos tan diferentes. Eu pouco máis podo engadir, como ben decía, simplemente que unha cousa que sempre valoro moito dos equipos de fútbol é que teñan arraigo co noso pobo. Creo que xa dixen aquí na recepción que fixéramos na temporada pasada, o feito de que fagades cousas en Cerceda, que ao final que haxa xente de Cerceda, que tamén é moi importante, é que tamén os outros vos sintades involucrados e identificados con este proxecto que é dunha parroquia moi importante do noso concello como é Queixas. Por outro lado, o agradecemento, insistir nel, agradecemento aos xogadores, agradecemento ao equipo técnico, a Pablo como entrenador, aos aficionados, á directiva, e efectivamente o presidente dixo que po ano probablemente esteades en preferente, oxalá sexa así, pero o caso é competir da mellor maneira posible e nós tamén na medida do posible estaremos para axudar no que a nós nos competa, porque ao final o noso papel é completamente secundario. Agradecerlle eu pola miña banda tamén o traballo e a dedicación que teñen sempre tanto Suso, o concelleiro da parroquia, moi pendente das instalacións, como Óscar Golán, o concelleiro do deporte. E a nosa aposta polo deporte e polo fútbol en particular vai seguir aí moi presente. Simplemente hoxe, por poñer un exemplo, vense de aprobar por parte da Deputación Provincial da Coruña unha proposta que o Goberno levou a pleno que é o cambio do céspede artificial mediante unha nominativa na cal nos van financiar o 80% desa obra, que é unha obra que ao final era moi necesaria porque eu recordo que deixei de xogar ao fútbol a final do ano 2014 e o campo xa tiña necesidade. Sinceramente, honestamente, é a realidade. De feito, fastidiaron a rodilla e botaballe a culpa ao campo. Non fora naquele campo, pero eu entrenaba ali. É o certo é que xa lle botaba a culpa naqueles tempos. E, ademais, é importante que teña unha perspectiva boa sobre vós, porque a subvención tamén habrá que subir este ano, en función do ascenso que se produciu. Entón, é un compromiso máis que hai co equipo, que trataremos de cumplir, moito ánimo, moita forza, calquera cousa que necesitedes, aí estaremos, e se en algunha cousa fallamos, pois tamén pedir disculpas pola nosa parte. A nosa intención sempre é boa, eu xa sempre digo, cando hai traballo e boa intención, pode haber equivocacións, pero pouco máis se pode ofrecer. Polo tanto, moitas felicidades, a caixa moita sorte e aí seguiremos ao lado voso. Está todo dito por parte de tanto de Óscar como do señor alcalde. Eu non máis que darvos as gracias por colaborar. E, bueno, o que dixo Suso, o que dixo Óscar de preferente, medio coña, pero medio en serio, Máis temas, falamos agora, cambiando totalmente, de unha exposición que se pode ver no Viveiro de Empresas de Cerceda, que se inaugurou o pasado venres. A exposición é de Anomar, que en realidade se trata de Ramona Pérez Bello, unha exposición que está no Viveiro de Empresas do Concello de Cerceda, no Acevedo, donde enche o espacio de arte, emoción e fantasía. Esta exposición desta larachesa xunta toda a súa traxectoria artística para apreciar en varias modalidades toda a súa arte. Se pode ver no Viveiro de Empresas de Cerceda dende xa horario de 9 da mañán a 9 da noite, de 9 da mañán a 9 da noite podese ver de luns a venres esta exposición de pintura, artesanía, escenas rústicas, anxos, bruxas e tamén Nadal, un recorrido polo universo creativo de Anomar. Máis temas, lembramosles que tamén abriu o plazo para o programa de benestar en balnearios. A Xunta de Galicia convocou este programa, puxo en marcha o programa de benestar en balnearios, unha experiencia de lecer e de saúde destinada aos maiores de Galicia. Se trata de estadías de 10 días en réximen de pensión completa, con aloxamento, almorzo, comida e cea, e, en este caso, poden escoller entre 15 balnearios de toda Galicia. As quendas irían dende o 15 de xullo ata o 31 de decembro. Está dirixido a persoas maiores de 60 anos ou pensionistas maiores de 55 ou tamén cos seus acompañantes. O prazo de inscripción é
estará aberto ata o próximo 16 do vindeiro mes de xullo. Se queren ter máis información ou que lle axiden a tramitala, poden dirixirse ao Departamento de Servicios Sociais do Concello. Está na terceira planta da casa consistorial ou poden chamar por teléfono ao 981 68 60 68. Un día máis recordámoslles que a ITV de Maquinaria Agrícola estará no noso concello. En concreto estará na Silva do 24 ao 31 de xullo. Estará pola mañán de 9 a 1:30, polas tardes de 3:15 a 6. Lembrando que o primeiro día, o 24, e o último día, o 31, só estarán pola mañán. Poden pedir cita previa no teléfono 981 92 80 80 ou na web www.sicitv.com. Tamén esta semana coñecíamos que se volve a facer a Escola de Balonmán na Silva. A Federación Galega de Balonmán organiza unha Escola de Balonmán na Silva. Vai a ser todos os luns e mércores de 3 a 4 da tarde para edades entre os 5 e os 14 anos na Polideportiva da Silva. O precio de 20 euros ao mes e poden anotarse a esta Escola de Balonmán, poden anotarse por correo electrónico na dirección sumatedeporte@gmail.com ou se queren no teléfono 686 27 52 04. Dentro de máis deportes, esta fin de semana se celebra o 9º Torneo de Xadrez Concello de Cerceda. Será este domingo que ven, día 6 de xullo, a partir das 4 da tarde no pabellón municipal de Cerceda, donde os participantes optarán a premios de ata 800 euros en total. Si queren inscribirse estarían a tempo e valedeiro para o torneo, para o campeonato de xadrez circuito da Diputación. Si queren anotarse, poden facelo ou ben no teléfono 617 23 43 93 ou no correo electrónico torneosgaliches@gmail.com torneosgaliches@gmail.com. En canto tempo, para mañán martes, aínda vai a persistir esta influencia anticiclónica con masa de aire cálido, con esa ola de calor procedente de África. Mañán teremos ceos despexados en xeral. Pode haber unha brétema costeira no litoral. Pode haber nubes tamén de evolución pola tarde con algún chubasco tribuento no interior de Galicia. As temperaturas mañán seguirán sendo altas, incluso algún lixeiro ascenso nas mínimas e as máximas un pequeno descenso, pero seguirán sendo temperaturas moi altas para a época do ano. Os ventos sopran de componente norte, frouxos no interior e moderados no litoral. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe, nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos. Saúdos na radio de Marisol Rodríguez e de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Eirís e na redacción e queñes falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada, moi boas tardes, adeus.